Se o balance do goberno local sobre a festa do Albariño é máis que positivo, non o é menos o que fan os adegueiros. Xa durante esta edición destacaban a importante afluenza de xente que se rexistraba no Paseo da Calzada. É abrumador en canto á asistencia xa dende a inauguración o primeiro día, mércores, moitísimo público, moitísima asistencia e non hubo acougo. El tiempo también está acompañando, hace un buen tiempo para un tiempo agradable para estar aquí tomando unos vinos y por ahora la verdad es que muy bien. É increíble, pero cada ano hai máis xente, tuvimos moitísima afluencia de xente ao stand de Condes de Albarei. Non só chamaron a atención sobre a cantidade de público, senón tamén sobre a súa calidade. Explicaron que moitos dos que se achegaron aos stands fixérono coa mente aberta para coñecer elaboracións diferentes e, sobre todo, probar as propostas das adegas. É o ano que máis xente profesional hai durante o día, pero aparte estranxeiros, xente de toda España, xente, público xoven, moi aberta a probar todo tipo de viños. Nos está encantando o Condado, o espumoso está tendo moito éxito. A miña sorpresa é que cada vez vendemos máis tintos e, como non, estamos na festa do Albariño e realmente o Albariño é o mellor branco do mundo. Busca viños de calidade, pídiche o mellor que teñas, o que máis lle vai a impresionar, o sea, por agora o ambiente sempre é un pouquiño máis controlado que no horario nocturno, non? Pero buscan experimentar do mellor que poidan atopar. Con estes días de calor que está facendo, a pesar de que non faga días de praia, fai un bochorno impresionante, un albariño ben fresquiño Condes de Albarei está ideal. Non en van a festa do Albariño de Cambados non deixa de ser un dos maiores e mellores escaparates que ten o sector vitivinícola das Rías Baixas. Un xeito de darse a coñecer, estar en contacto cos seus consumidores e explicar de primeira man o seu traballo. Gústalle verte aquí, vir a xunta a ti, sempre é algo agradable, non? Estás cos veciños de aquí de Cambados, falas, uns cos outros tamén, pero bueno, máis que nada é unha labor de promoción. Todos os premios van sumando e a xente, cando sabe que algún viño ten un premio, sempre acode máis en masa, non? Nós non vimos a Cambados polas vendas, tamén é importante vender, pero sobre todo por promocionar, digamos que, produtos novos, promocionar a adega, facer marca. Este ano o éxito tamén se contaxou ao Túnel do Viño. A iniciativa consolidouse como un referente acadando un récord de máis de 700 visitantes que pasaron polo Salón José Peña para degustar algunhas das máis de 140 marcas de 58 adegas adscritas. En un espacio más recóndito, más íntimo, en silencio, con asesoramiento además de profesionales, donde puede conocer en profundidad cuál es el trabajo que estamos haciendo en la Denominación de Origen Rías Baixas a través de sus vinos, de distintas elaboraciones, distintas variedades, etcétera. Y no solamente de la última añada, sino de añadas anteriores también, y además colocados por añada y por tipología de vino en su conjunto, de manera que puede comparar y puede hacerse una idea de cuál es el trabajo nuestro. Mucha gente pregunta algo que para nosotros es muy típico, sí, mira, a mí me gustan los vinos frescos, los vinos florales, o porque es lo que más se conoce en vinos cítricos, y entonces nosotros siempre intentamos romper ese mito y decir, mira, prueba un vino un poquito diferente, con lías o con barrica o una añada anterior, para que se sorprendan y vean también la evolución que tienen nuestros Rías Baixas. En canto ao perfil do público, dende o Consello Regulador aseguran que foi moi variado. Profesionais que buscan profundizar nun amplo abano de referencias, afeccionados aos viños de Rías Baixas que descobren novas elaboracións e consumidores que repiten a experiencia ano tras ano.